por favor. Decía que teño a honra de solicitar a man... Ai, meu Deus! Ai, é algo que soñei toda a vida. Ai, que alegría tan grande. Este ano Escenoia pois é unha edición moi especial para min porque chegamos a unha década, un número redondo, sempre co apoio do Liceo, así que estamos moi contentas. E aparte este ano coinciden 17 de maio, que é o Día das Letras Galegas propiamente, tamén é o día en contra da LGTBIQ+ fobia. Entón, por este senso, temos pezas que teñen que ver con este tema. Sempre souben que os cazadores que máis discuten son os que menos entenden. Señora, rogo de que cale. O meu corazón está a piques de estar. Cale! Non calarei ata que recoñeza que Raio é 100.000 veces mellor que o pavo do seu lóstrego. Este ano agardamos que as persoas que solen vir veñan un ano máis, porque sempre é unha cita que pensamos que funciona, que a xente se divirte, porque a esencia sempre é a mesma. Ten un punto de cabaret de ver 4 espectáculos distintos, onde poderán apreciar pois de comedia, de drama, de teatro máis performativo, teatro máis clásico, teatro máis contemporáneo, e todos son pildoriñas de 15 minutos que se fan o bueno si breve, 2 veces bueno. Este ano centreime moito no tema do Día das Letras Galegas e do tema LGTB, pero bueno, xeralmente recibo propostas, eu non sei as propostas que vou recibir, lanzo un anuncio pedindo espectáculos de 15-20 minutos, de artes escénicas, porque non nos pechamos a nada, danza, ten habido algo de danza, de comedia, de musical. Nestes anos, pois, a verdad que pasaron por aquí hasta monologuistas que fixeron máis stand-up. Penso que no Escenoia por aquí pasaron tanto xente moi consolidada como xente que estaba empezando e que agora xa teñen unha trayectoria moito máis potente. Ao longo destes 10 anos incluso eu mesmo puiden evolucionar moito nese senso.